Foron anos dunha efervescencia política e social extraordinaria. Son os anos en que se construye a nivel social a arquitectura da autoorganización do país. Pensaban que había que facer alguna cousa, non? Tuveron que crealo todo desde cero, e que partimos de cero. Naquel momento pensábamos que estábamos facendo algo que para Galicia iba a ser imprescindible. Hai dous principios que son sempre principais e sustentadores de todo o demais. É Galicia Nación e autodeterminación. E ao mesmo tempo o que había que retomar o combate con ese horizonte, pero nunha nova situación. Por iso aquí é máis necesario organizar pobo. Era que éramos coñecidos en toda Galicia e todo o mundo pola nosa militancia entregada, leal. E ese sentido da dignidade propia, militante, tamén criou un prestixio para toda a organización. Antes da morte de Franco e os inicios do pos-franquismo representan unha enorme explosión de movilización en Galiza. Son os anos en que se construye a nivel social a arquitectura da autoorganización do país e é capaz o propio país de crear organización potentísima no plano sindical, unha organización no mundo do traballo, unha organización potentísima no mundo dos labregos, no mundo estudiantil, no tecido asociativo cultural. O nacionalismo en esa época era o referente que marcaba a dinámica social deste país. Antes da creación formal do Bloque Nacionalista Galego non se nace do nada en absoluto, senón que existía xa desde os anos 60 e nomeadamente no primeiro quinquenio dos 70 toda unha movimentación baixo o signo da autoorganización que nos concedíamos absolutamente a todos os niveis. Por tanto, no político, no sindical, no cultural, no feminista, na loita lingüística, que era absolutamente primordial, por tanto, en todos os ámbitos. De xeito que todos estes afluentes son os que despois determinan, explican a fundación, o nacemento ou conxunción que se chamou Bloque Nacionalista Galego. A primeira mitad dos 70, onde se xesta a creación dos primeiros xérmulos de sindicalismo obreiro, a comisións labregas, o lanzamento da NPG e, como consecuencia desto, xa como elemento clave de organización de interlocución de partidos, o Consello de Forzas Políticas. O Consello de Forzas Políticas é un pouco o cerebro político para o momento da creba. De feito, é a elaboración das bases constitucionais para a participación da nación galega nun pacto federal do Estado. Por certo, pacto federal, non outra cousa, é moi curioso. O que pasa é que se falaba un federalismo das 4 nacións, non era unha coña. En decembro de 1978 vótase, promúlgase a Constitución Española, que non facía máis que, ou que non fai máis que, consolidar limitacións prementes nun marco de liberdades formais, mas onde Galiza non tiña posibilidade de existir e de defenderse e de gobernarse por si propia. Non había ninguén que votara en contra da Constitución Española e nós tiñamos claro que había que votar en contra da Constitución Española, porque hoxe para moitos é moi fácil criticar a Constitución, pero en aquel momento todo o mundo apoiou, menos nós. Menos nós. É dicir, non houve forza política nacionalista que enfrentara ese problema como nós o enfrontamos. Pero nós sabíamos que había que facelo, porque senón era o descrédito dos elementos básicos do teu programa ideolóxico político para Galiza, non? E, ademais, moitas veces me preguntei se, mantendo todo iso, íbamos a ser capaces, con ese acervo ideolóxico político, de comenzar a remontar. Pero fomos capaces,
O cal proba de que os programas ideolóxico-políticos, se teñen coherencia, non son un impedimento, en principio, para que se actúas con intelixencia, pois que non xeres unha forza política necesaria ou vente necesaria, que moita xente vai a facer noxo a eso porque non está de acordo ao 100%. Fillo da Constitución, lóxicamente, é o Estatuto, votado exiguamente por unha pequenísima porción da poboación galega en 1980, e onde o nacionalismo galego xa tivo a clara evidencia de consideralo un instrumento non só cativo e insuficiente, senón abertamente negativo para unha aspiración de goberno verdadeiro. Hai dous feitos que determinan moito o 82, lóxicamente. Cando hai o referendo do Estatuto de Autonomía, que iso foi no 80, e os resultados. É dicir, nós fixemos unha campaña polo non. E o fascismo facía unha campaña tamén polo non. E entón nós tiñamos que definir moi ben ese non noso, que era para superalo e non para botalo para atrás. O nacionalismo non podía aceptar un marco autonómico para comenzar un novo período democrático, que eso xa se experimentara na República, que o marco autonómico non é unha alternativa para as nacións e que, polo tanto, de principio non se podía axurar de intentar por todos os medios de que a integración de Galicia no marco do Estado español fora, polo menos, un federalismo originario, donde a soberanía ativese Galicia e, en todo caso, pactase. Solo había dúas alternativas, ou decir, tomar as rendas para formar parte activa das institucións existentes, polo tanto, impostas, non escollidas nin aprobadas por nós, ou ben limitarse, por así decirlo, ou tomar a senda de estar fora desas institucións levando a cabo un tipo de traballo político do que estábamos afeitos, porque era continuar como na clandestinidade ou como nos primeiros tempos, despois no primer posfranquismo. Por suposto, decidimos tomar a senda de formar parte das institucións, sabendo e sendo conscientes que teníamos que tomar unha serie de cautelas fortes para non ser engulidos polo sistema. Foi unha cuestión moi debatida e que plantexaba a pregunta de cal debía ser a estrategia, se había que estar ao marxe das institucións ou nesta nova autonomía que se estaba consolidando, pois había que traballar un pouco desde fora e desde dentro. Combinalo eso coa utilización das propias institucións do réxime para combatelas, que ese é a clave. Don Manuel Núñez en Cabo. ¿Qué pasa? No. No. ¿Qué pasa? ¡Quieto todo el mundo! No 81, en febreiro, prodúcese o golpe de Estado, que aínda que non triunfa formalmente, produciu un pecharse o réximen sobre si mesmo, a aplicación da LOAPA, Lei de Armonización do Proceso Autonómico, que significou unha interpretación enormemente máis restritiva do que a propia Constitución era en sí. Se producen as eleccións ao Parlamento galego e se produce tamén o que, como reacción a todo ese fenómeno estatal, un intento de paralo concentrando a maior parte do voto no ano 82 no PSOE. Entón hai unha situación crítica a nivel de Estado porque o 23F comeza o proceso de involución, digamos. É dicir, en vez de desenvolverse a Constitución, que era algo que se vendera moito aos demócratas ou todas as esquerdas, de que a Constitución marcaba
uns peares do posible e, a medida que se fose democratizando a vida política, podía ir desenvolvendo o 23F, que foi perfectamente pactado entre a monarquía ou a Casa Real por unha banda, o exército, e tamén o propio PSOE. Pois, evidentemente, eso significa... Eu sempre digo que ese golpe de Estado non foi fallido, foi fallida a versión máis cruenta, máis bestia, máis salvaxe, da represión que estaba prevista nunha das fórmulas, pero en cambio funcionou. E entón, dá lugar a que entre nunha situación moi crítica o nacionalismo no plano institucional. Eso determinou que moita xente dixera hai que andar con cuidado que aquí pode pasar algo. O golpe de Estado tiña un sentido e en boa medida cumpriu unha función política ao servizo do mantemento do réxime constitucional recén instaurado, que era frear as aspiracións das nacións, proceder a ese proceso que chamaron de armonización autonómica. Non cabe dúbida de que o marco do Estado, ca tentativa de golpe de Estado, co triunfo arrasador do PSOE, a Loapa, tamén hai que recordar, todo ese período, pois fixo que, polo menos en Galiza, tuveramos que reflexionar. Tan a serio foron que nos expulsan do Parlamento nada máis de estar un ano. De forma ilícita, desde logo ilexítima e antidemocrática. Quedoume moi grabado, en toda a loita política que fixemos, quedoume moi grabado, de tal xeito que lembro o que dixo Claudio López Garrido, Bautista Álvarez e máis eu cando nos chamaron a xurar. Non xuro porque son demócrata e defendo a soberanía nacional de Galiza. Expulsar do Parlamento a diputados que foron elixidos polo povo, eso é unha dictadura. E cando eu estaba dicindo que non xuraba por eso, estaba mirando quen tiña enfrente UCD, unha maioría tremenda, que xuraran todos os principios do movimento nacional. E tiña diante a 3 galeguistas metidos no PSOE, eso sí que o fixen. Mirei fixamente para os 3, sobre todo para Piñeiro, e baixaron os ollos. Eu creo que aí as forzas políticas de ámbito estatal viron unha oportunidade de deixar o nacionalismo fora das institucións, desa conciencia de que a presenza de Bautista Álvarez, de Lois Diegue, de Claudio López Garrido, representando o bloque PSG no Parlamento de Galiza, pois tamén significaba unha plataforma de difusión das posicións nacionalistas. E foron despiadados na actuación contra o nacionalismo. Aquí non se aforrou nada a hora de combaternos. Incluso guerra sucia. Chegados a este punto, a Dirección Nacional da INPG rinde pública homenaxe a toda a militancia que, coa súa entrega revolucionaria, nacional e popular, efectiviza a conexión do noso programa, as bases constitucionais, viabiliza a liberación nacional e social de Galicia e permite albiscar ao home novo da Galicia ceibra e popular. Viva o 4º Plenario Nacional da INPG! Viva! Viva a INPG! Viva! Viva a Galicia ceibra e popular! Viva! A INPG é como ese punto que a veces aparece na historia que Sartre denominaba
os puntos de fusión. Foi un punto de fusión dentro de Galiza. Foi un frente patriótico que congregou a parte de unha magnanimidade desde os galegos, as galegas, a xente que sentiu a patria como algo que había que defender e que en aquel momento tiña unha organización para poder moverse por todo o país en calquera das situacións que se nos demandaban como conflictivas ou como inxustas, non? Desde ir en contra de unha central nuclear hasta 7, 8 celulosas que querían implantar, e xa tiñamos ENCE e sabíamos o que era en Pontevedra, até, pois, as encrobas, é dicir, non había conflito no país que non chamaran ao UPG, que non chamaran a NPG. A NPG non naceu para ser o precedente do BNG. Naceu para vehiculizar, dar saída, traballar e constituir unha organización política que fora axeitada para conseguir os obxectivos do nacionalismo en Galicia. Primeiro, renacer ese nacionalismo, darlle vida outra vez, despois da Guerra Civil. Segundo, servir de vínculo de unión unitaria do que era o conxunto do nacionalismo. Terceiro, organizar de forma estruturada a sociedade. No ámbito da NPG se fai a reflexión de que é necesario dar un paso adiante, efectivamente, para intentar disputar tamén no plano da política, no plano electoral, a hexemonía, por tanto, había que dar ese salto cualitativo. E para eso había que ser generosos, e por tanto na NPG faise a reflexión e se toma a iniciativa, primeiro, de propoñer a disolución da organización e intentar con convicción, con generosidade e con un proceso moi participativo e moi dialogado, iniciar un proceso que acabara coa configuración plena do país de todo o que era o seu proceso de autoorganización, con unha organización que tamén, con unha estrutura orgánica única, permitise tamén disputar no plano político e no plano institucional tamén a hexemonía tal. E ese é o inicio do nacemento do proxecto do Bloque Nacionalista Galego. Esa interlocución o que dá lugar é a que se comprenda, sobre todo pola nosa parte, que o enfoque do inicial PSG como socialdemócrata moi light, moi no corte da socialdemocracia europea tipo SPD e as súas derivas despois nos anos 60, non é axeitado para este país. Entón, eso está conectado co feito de que cando o PSG simultaneamente, con un ano de diferencia, reformula os seus principios. E os principios novos do PSG son principios de socialismo marxista, democrático pero marxista, colonia interior Galicia e moitos dos elementos que estaban en cambio dos principios do PG. Hai unha confluencia. Ese documento dá lugar a que se acorde e se aposte porque é necesario que exista unha alianza, de alguna maneira, estratégica entre as dúas formulacións principais do nacionalismo de esquerda, o nacionalismo do comunismo, do Partido Comunista de Liberación Nacional, que é o PG, e un partido socialista que pasa de socialdemócrata a socialista marxista. Dentro do que era o PSG había a pulsión federalista de entendimento con outros partidos socialistas da Península Ibérica. Bueno, un pouco esa era a idea inicial. Que pasa? Que ao triunfar a reforma e houve unha presión moi forte sobre o PSG por parte de que non auspiciaba ao PSOE para que se chegase a unha solución tipo a catalana, unha especie de PSC, unha especie de PSG que foi o que dividiu, o que provocou unhas tensións internas dentro do PSG moi grandes. Estábamos os que queríamos unha organización plenamente soberana, independentemente de que se puidese pactar con outras forzas políticas similares do resto do Estado, e había quen estaba xa en facer unha operación dese tipo de ser o PSC galego, o PSG. E entonces todas esas contradicións internas deron lugar a que ao final quen se reafirmou e conseguiu, digamos, a maioría do partido fora a soberanista.
o nivel de activismo do nacionalismo galego nos últimos anos do franquismo e nos primeiros da democracia foi, eu diría que espectacular, de movilización, de resposta aos problemas do país, e claro, eso creou unha especie de, eu diría que de imaxe ou de, para expresalo da mellor maneira, de fantasía en moita xente de que se tiñas tanta capacidade mobilizadora, iso iba a refletirse de maneira directa en calquer proceso electoral. O nacionalismo nas súas distintas actividades, versións, vertientes ou organizacións mesmo, como queiramos chamarlles, tiña hexemonizado moito a política galega preelectoral. E, sin embargo, no momento en que tivemos que competir electoralmente, démonos conta de que non era tan doado, de que a reforma estaba triunfando, de que aquí iba a haber un bipartidismo monárquico, dinástico, que lle chaman agora tamén, e o que nos parecía era que había que sumar esforzos. Houbera competición, digamos, electoral internacionalista entre a NPG e máis o PSG nun momento, nas primeiras eleccións, veu todo o problema, a cuestión do Instituto da Autonomía, onde houve unha participación baixísima, entón sería que todo o activismo do nacionalismo na etapa franquista e post-franco, pero pre-democrático logo, pre-constitucional, o que había era unha falla grande, un gap aí entre o que realmente representaba na sociedade galega o nacionalismo e máis os logros ou réditos electorais que conseguía. Eu penso que eso nos xocou un pouco a todos. Dá lugar a que entre nunha situación moi crítica o nacionalismo no plano institucional, porque incluso os triunfos importantes que houberan nas primeiras eleccións municipais por parte do BNPG, por unha banda, e por parte de Unidade Galega, co PSG, co Partido Obreiro Galego de Camilo, e co propio Partido Galeguista dos Vellos, o reconstituído, o alcaldía da Coruña foi de Merino, que era do PSG. Bueno, pois, a pesar de todo eso, había unha situación moi crítica. Entón, evidentemente, érase consciente de que se consolidara o novo réxime e, además, que se consolidara así que houvese unha dinámica de desenvolvemento progresivo da Constitución para ir máis adiante, non? Entón era necesario tomar decisións. Algo había que facer, tiñamos que entendernos, e entonces aí o que houve foi, unha vez que superamos dentro do PSG este tipo de conflitos internos de cal era o modelo de partido que queríamos, pois houve uns contactos PSG-UPG, e empezamos a falar de que algo había que facer. A fórmula dos partidos políticos europeo occidental para a articulación política do nacionalismo galego conducía a unha especie de arquipélago e, polo tanto, non permitía acumular forzas sobre un eixo direccional básico propio do nacionalismo, que, por tanto, o proceso de emancipación nacional, non? E dende a esquerda, a emancipación social. Había que actuar en tres frentes: a unidade das forzas políticas nacionalistas, esa primeira. A segunda, que había que facelo a ser posible con maior grau de unidade orgánica. Por que? Porque a sociedade naquele momento, e neste, creo tamén, non dá para o pluripartidismo no campo do nacionalismo. Iso é un problema que hai aquí. Guste ou non, non dá. E se non dá, non dá. E a terceira é que, claro, non se pode estar indefinidamente indo uns procesos electorais, se é que estás disposto a xogar nesas bazas, sin acadar legitimidade electoral. Acordo moito unha frase que se repetía moito: é máis o que nos une que o que nos separa. Bueno, vale, separaron moitas cousas, de maneira de facer, de non sei que tal, pero efectivamente, que existise o nacionalismo, que tuvese presencia nas institucións, despois xa amañaríamos entre nós, pero o que non podía ser é que o triunfo da reforma implicase que en Galicia quedase o nacionalismo barrido. Había que artellar algún tipo de organización que defendera o país dende unha perspectiva
nacional galega, nacional e ademais autodeterminista, pedindo soberanía máis alá do que os partidos de esquerda en aquel momento estaban dispostos a asumir, non? Bueno, eu son historiadora e me gusta moito comparar e recoñezo que o nacimento do Bloque nese momento moi parecido a cando o Partido Galeguista nace, vindo as Hermandades da Fala e todo, é dicir, había todo un movimento de base que estaba traballando en tantos campos, no cultural, no sindical, no do ensino, no ecoloxista, o sea, había cantidad de campos que xa estaban abertos. E o que se necesitaba era unha estrutura política no que todas esas organizacións tuveran cabida e ao mesmo tempo na que se pudera traballar nos novos tempos políticamente. Ese era un contexto donde os nacionalistas, pois tanto organizados pois no Partido Socialista Galego, no BNPG, ou no sindicalismo, ou mesmo persoas independentes que se sentían nacionalistas e un pouco chamadas en aquel momento a que, en fin, compría facer algo, pois pensaban que había que facer alguna cousa, non? Pero entendendo como un proceso constituinte que desemboque na necesaria independencia de Galicia. Y tratamos de que estos erros se eviten ou se borren na medida do posible. En que o mundo está dividido entre o capitalismo e o socialismo, dá pena non definirse polo socialismo, compañeros. A estrutura frentista da que nos estamos dotando ten que ser o amparo, o... Votos en contra. Entre, si esta votación que se acaba de facer, evidentemente está feita, vale, significa que o Consello Nacional pasa a ter unha composición que nós, onde menos amigos temos, é na prensa. E na prensa colonial, indudablemente. En todos os movimentos. A ilusión era moi grande e a expectativa tamén. Mesmo lembro que acudiu moito persoal para ver, simplesmente, non? A ver que é o que saía de ali. O ambiente era un ambiente de moitísimo entusiasmo e, sobre todo, de moitísima franqueza. É dicir, as intervencións eran, digamos, moi veraces, moi francas. En Riazor o que houbo foi, bueno, pues pensábamos que, bueno, naquel momento pensábamos que estábamos facendo algo que para Galicia iba a ser imprescindible, cousa que o tempo demostrou que polo menos era moi necesario, non? O que atopei foi sempre un espírito constructivo moi importante. A xente era consciente de que se estaba construindo, digamos, pechando o ciclo da arquitectura de autoorganización do país. Ver un espazo enorme aquí en Riazor, todo cheo de xente, os debates moi vivos, e xa preparándonos para o final, aquela alegría, a explosión de aplausos nas intervencións e todo eso, aquilo era como un premio. O ambiente era precisamente de expectación porque todos éramos conscientes de que estaba nacendo algo novo que tiña que ter un gran futuro por diante, non? E iso non quere dicir que non estivese exento de debates, mesmo de algún momento de tensión. Acadou 142 votos. A segunda de Bloque Nacionalista Galego, 529. A terceira de Galicia Unida, 0. A cuarta Unida, 103.
E a cuestión nome. A cuestión nome era fundamental. Era fundamental porque o PSG non quería renunciar a manter non só a posibilidade de existir dentro do BNG como PSG, sino non renunciar a unha presencia electoral dunhas siglas históricas. Eso solucionámoslo transitoriamente, que a coalición Bloque-PSG, pero logo foi un dos temas que estalou dentro do proceso xa de constitución do BNG. Houve un debate sobre a sigla, pero nunha doble cuestión, a cuestión da tradición histórica recente, que era a palabra bloque, e a cuestión de nacionalista, que vinculaba a unha trayectoria que rompía cos medos atávicos en Galicia a empregar esa palabra, porque hai que recoñecelo, existiron esos medios na República, senón é difícil que houbera un partido galeguista, cando os que o dirixían eran nacionalistas e asumían que eran nacionalistas. Ten un significado político moi grande. E para min a lenguaxe é moi importante, e iso saben o ben as dereitas, sabe o ben todo o mundo, Iso hai que cuidalo moito. E ese vale lenguaxe ambiguo que vale para min, que vale para outro, non se pode facer, non se debe. Manter o nome de Bloque supoña identificar a nova organización co traballo político que xa viña de atrás e que era, como digo, relevante, e ao mesmo tempo o de usar o termo nacionalista, pois tamén creo que servía de maneira moi pedagóxica de identificación do que pretendíamos ser diante da sociedade. O que estaba asumido, estaba xa perfectamente asumido, algo que, en cambio, 20 anos antes non o estaba, nada máis que en algúns elementos, é que Galicia é periferia no sistema mundo. E que, polo tanto, os diseños de organizacións políticas emancipadoras teñen que ser congruentes coa índole de periferia do país e non vale aplicar tal cual as do centro do sistema. Nin Euskal Herria, nin Cataluña son periferia. Entón, o nacionalismo, organizado en partidos polo espectro ideolóxico de esquerda a dereita, etc., aí pode funcionar. En Galicia, non. E ao final optouse por unha solución, como é ben sabido, híbrida, en realidade bastante novedosa, unha forma de frente, pero que non era ni un frente só de partidos, ni unha adscripción únicamente individual, sino unha combinación das dúas cousas, onde por unha parte os partidos estaban representados como tal, os partidos, as organizacións políticas, e por outra parte os independentes tamén estaban representados como tal colectivo, facíase dunha forma un tanto quizás artificiosa, pero un colectivo de independentes que tamén tiña representación, e outra parte da representación nos órganos de dirección proviña das seccións territoriais. En ese sentido, creo que resultaba bastante original. Era a única forma de poder verificar a unidade de diferentes, dentro de un sustrato de fondo de coincidencia, de elementos básicos, fundamentais. Entón, se non era así, estábamos abocados ao pluripartidismo dentro do nacionalismo. Unha frente política é a que garante un carácter unitivo de cohesión colectiva, de recoñecemento mutuo, sen disciplina estritamente partidaria. Tampouco queríamos unha fronte electoral, porque tiñamos claro que eso era un instrumento de traballo, polo menos, a medio plazo. Polo menos a medio plazo non sabíamos o tempo, porque o futuro da historia non se pode inventar, pero sí sabíamos que era unha organización política que quería traballar e consolidarse. E enténdese que ese modelo frentista é precisamente o que mellor pode articular esa alianza de clases que debe converxer políticamente nunha única organización que, no entanto, respete tendencias e sensibilidades políticas e ideolóxicas diferentes e que respete mesmo o dereito á discrepancia
como quedou establecido xa na Asamblea Fundacional de Riazor. E eu creo que o tempo demostrou que ese era o modelo máis adecuado. Foi un modelo que, entre outras cousas, permitiu nos anos seguintes ir incorporando tamén outros colectivos e organizacións, ir alargando o BNG, ir facendo medrar a capacidade de influencia social do BNG. Eu creo que a frente, isto se non é interclasista, é difícil, como agrupas tú xente, porque ten que haber xente católica, xente de todos tal. Na Asamblea era o plantexamento da Asamblea era eso, que toda a xente poidera militar, pero con os mínimos. E os mínimos é o país. O frentismo tiña unha tradición política, non? que aquí procedía un pouco de influencia arxelina, digamos, ou influencia dos frentes de liberación nacional. Había bastante xente que non se quería integrar en un partido e había que darlle unha saída. Y por otra parte, una estructura que permitiera compensar desequilibrios para evitar esa desconfianza en que algún dos partidos pudiera ter un papel excesivamente dominante. Eu penso que os independentes aí foron vitais, non? Incluso porque algúns deles, unha parte deles, era, digamos, a zona de transición con outras opcións políticas. O BNG que nace en Riazor é, por unha banda, un proxecto que o que está diseñado nos principios fundamentais, tanto na ponencia política como na ponencia organizativa, e unha realidade que non é máis que un comezo de realización do proxecto. O proxecto diseñado culmínase no 93, cando, además do UPG, volve a estar o PSG, Unidade Galega, Camilo Nogueira, INZAR, por tanto a Liga, etcétera, etcétera, o MC, o que foron o MC, e incluso o Partido Nacionalista Galego, de acordo? Bueno, por lo tanto, eso significa que se crea unha frente realmente plural. E o diseño sería como un círculo con segmentos de círculo. Cada segmento de círculo significa unha visión, unha perspectiva sobre que? Sobre o centro que era o proxecto común. O proxecto común que se aproba no ano 87 na Asamblea do Carballiño, que é fundamental. No Bloque hubo grandísimos debates nas asambleas sobre un tema. Si o Bloque constituía un organismo de mulleres dentro da organización ou se onde había que traballar era no movimento feminista xa existente, que ao final se chegou a unha transacción. Se creou unha organización de mulleres, que foi a Mulleres Nacionalistas Galegas, e ao mesmo tempo as mulleres que queríamos loitábamos no movimento feminista. Asumiuse a necesidade da loita feminista ao servizo da maioría social feminina, non de ningunha abstracción, senón da clase traballadora, da maioría social feminina, insisto, asumiuse como un ben necesario do nacionalismo. E entón, a partir de aí, xa se enfatizou non só a compatibilidade, obviamente, senón mesmo a necesidade de unión ou de incardinación dunha loita noutra. Hubo sempre moitísimas mulleres dentro do Bloque, moitas. Incluso na primeira das eleccións municipais, as 4 grandes cidades somos 4 mulleres. Cuqui, Margarita, Teruca, Conde Pompido e máis eu. E, polo tanto, sempre estuvemos presentes en todo, pero desde unha perspectiva de xénero. É dicir, no contexto e en nosos anos, no Estado tamén, e nas demais organizacións de esquerda, xa non digo na dereita que tiñen a sección femenina, no, na esquerda hai un plantexamento de xénero, non feminista, porque o feminismo norteamericano chega un poquinho máis tarde. O feminismo norteamericano da segunda ola dos anos 70 fala de que o persoal é político. Eso é fundamental, ese lema é fundamental. Porque hasta ese momento, por exemplo, temas de conciliación nunca se tuveron en conta. Eu fui cofundadora de Mulleres Nacionalistas Galegas no seo do BNG, é dicir, con unha capacidade de creación de un órgano interno
exclusivamente de mulleres para vehiculizar o que pensábamos que naquel momento eran reivindicacións exclusivas e propias das mulleres. Hai uns principios basilares do nacionalismo histórico que se recollen e que se continúan. O dereito á autodeterminación do pobo galego, a lóxica derivada que é a autoorganización política, sindical, asociativa, en todos os cultural, en todos os ámbitos, o pacifismo, o antiimperialismo en virtude do cal a aspiración é a un relacionamento en pé de igualdade con todos os povos do mundo, con todos os povos da humanidade, e claro, todo isto é o que brilla tamén na fundación do BNG. Hai dous principios que son sempre principais e sustentadores de todo o demais. É Galicia Nación e autodeterminación ou soberanía, como logo se poda, digamos, decir, non? Esos dous principios mantuvéronse sempre como base fundamental da Unión e todo o que de aí se desprende, que son as organizacións feitas desde aquí e non dependentes. E, polo tanto, ter sempre moi claro que aquí temos que organizarnos nós, que a cousa non ven de fora, que somos nós os que temos que liberar o país e temos que organizalo. Todos compartimos que Galiza ten que ser suxeto político de dereitos, é dicir, con poder executivo, legislativo e judicial que remata as súas instancias no país e, por lo tanto, con soberanía. Por lo tanto, nada de autonomismo, nada de coñas en vinagre. O BNG é rotundamente anticonstitución por eso, e a autonomía é unha carta outorgada, por lo tanto, eso non era. Outra cousa é que a soberanía política, ao exercela plenamente, pois logo se puidese utilizar para establecer tipos diferentes de acordos na forma de Estado ou de participación dun supraestado. Isto é distinto. Bueno, a segunda cuestión era, naturalmente, a loita de clases. Había conciencia de que o fundamental, o sector hexemónico do capital en Galicia era o capital de fora, capital transnacional, ou a nivel de Estado español, incluso transnacional, sin máis. E, polo tanto, que ese era un enemigo frente ao que había que coordinar as clases subalternas. Entón, non era a visión de clase obreira frente ao capital sin máis. Non era só a clase obreira. Evidentemente, en Galicia casi o 50% ainda da poboación activa estaba no sector agrario, no sector mariñeiro de baixura, precapitalista, etcétera, etcétera. Bueno, pero había que, por lo tanto, unha alianza de clases. Pasados os decenios, falaríase, por exemplo, a maioría social. Bueno, eso moito máis. Non, era unha alianza de clases, e por eso o término era as clases populares. Nos defendíamos e defendemos, non? Que esta nación está colonizada e que o Estado é imperial, que non é propiamente un nacionalismo españolista, non, é algo máis, é que o españolismo é imperialista. Este país colonizado, que a palabra está moi gastada, pero si o é, porque económicamente o é, lingüísticamente xa se ve, entonces, de destira dice che que como non é unha colonia, que tal, que cual, non, é que a colonización ven por moitos xeitos, non? Entonces, claro, iso contradícese co españolismo, que é a nación madre que machaca a todos os demás. Tamén, coherentemente con eso e coa defensa do que sería unha nova arquitectura a nivel planetario, a nosa posición foi claramente antiimperialista, non só en declaracións testimoniais, sino en todo o que significaba ir contra as estruturas que o propio imperialismo, tanto no plano político como militar, acabou desenvolvendo. A ruptura con esa dependencia e con esa subordinación, non só política, senón socioeconómica, ideolóxica e mental, nos a caracterizamos precisamente na loita contra a estrutura xerarquizada de imperios, que ademais son concéntricos, porque o Estado español dentro é un imperio, que a súa vez está ubicado nunha estrutura xerárquica que é a da Unión Europea, e así sucesivamente.
Bueno, entón, para nós ese era un elemento crucial, porque eso, ademais, é o que fai esencial a ruptura tamén da acción política práctica nas forzas que se organizan no país. E o que exixe, de maneira perentoria, que a forza política teña que ser propia do país. Porque, senón, os elementos de dependencia son tantos, de tal calibre, tan diversos, que é imposible que desde fora te vayan tolerar, si teñen as galoupas metidas aquí tamén no terreo político, que te vayan tolerar que ti rompas precisamente respecto de quen eres dependente e subordinado. Hai que ter en conta que a reorganización política do nacionalismo prodúcese nos anos 60, é dicir, é un momento de eclosión do movimento de liberación nacional no mundo, particularmente en África, das independencias das nacións africanas, pero tamén en Indochina, tamén en América Latina. Pensemos que un proceso como o da Revolución Cubana, sendo inicialmente o resultado da loita contra unha ditadura e, polo tanto, unha revolución que podemos chamar democrática popular, ten unha componente soberanista fundamental, non? Porque se trataba de rescatar a soberanía frente a ese proceso de dominación neocolonial, como lle quixéramos chamar, por parte de Estados Unidos, non? E eu creo que é precisamente por iso que o nacionalismo galego se ve reflectido nese espello das loitas de liberación nacional. Os 40 anos, os 40 anos están moi ben, porque seguimos aquí, non? E porque se sigue con unha mesma forma ideolóxica de plantexar a loita e de necesidade de autoorganizarse, de señalar todos aqueles camiños que son falsos. Pero é, como decimos, moi costoso, porque hai moitos pasos para atrás e algún pasiño para diante, non? Eu creo que valeu a pena. Eu que fundas que din un paso atrás en Amio, porque a situación máis dolorosa que pasei na miña vida foi en Amio. O digo sinceramente, non? Entón, eu que din un paso atrás naquele momento, porque non... Bueno, pois eu creo que valeu moito a pena. Vamos, Galiza está hoxe onde está por aquela asamblea, O sea, Galiza está hoxe onde está por aquela asamblea. Eu creo que pagou moitísimo a pena, claro. O que hoxe o nacionalismo arranca de Riazor. E hoxe o nacionalismo é un movimento político sólido, crecente, que ten, creo que, todas as oportunidades de seguir avanzando, de conquistar a hexemonía social neste país, de ser determinante, polo tanto, de aproximarse a ese objetivo da soberanía, que é o que lle dá a razón de ser. Son 40 anos, non? Durante ese tempo, pois foi unha organización que se mantivo como a referencia no nacionalismo. Hubo moitas xente que marchou, formando outras alternativas e outras ideas. Ninguna delas durou máis que, en fin, pouco máis de unha primavera.
E o Bloque sempre se mantivo como digamos, ese pear, esa columna do nacionalismo, esa referencia que quizás de ter desaparecido ou de non de ter formado, pois tería feito que non nos diferenciáramos moito políticamente de outras comunidades autónomas distintas do País Vasco ou de Cataluña. Polo menos estamos termando do país. Non creo que problemas hai, non estar exento de que isto es jauja, porque non o é. Pero aquí estamos, e aguantar o país eu creo que xa é moito. Estamos nese proceso. E estamos nese proceso mesmo para reírme interiormente de todos os agoreiros que escribiron que o Bloque iba a desaparecer, que non sei que lle pasaba, que el declinio, el declive, se usaron cantas cousas. E entonces eu sempre vin as cousas dunha maneira que era, usando a frase de Castelao, confiemos no noso povo, el confiará en nós, e pase o que pase, ese é o único camiño de darle dignidade ao noso país. Galiza sigue tendo hoxe, tanto a nivel social como a nivel político, os instrumentos importantes que lle permiten seguir soñando con que algún día no futuro podrá ser soberana. E iso, efectivamente, ten moito que ver con unha estrutura de autoorganización a todos os niveis. E ese, efectivamente, é un legado que está aí e que nos permite seguir traballando por existir como pobo. Eu, por razóns obvias, hai 40 anos non puiden estar aquí na Fundación do BNG, pero é evidente que Galiza hoxe non sería o que é sin o nacemento dunha organización que eu creo que é a máis importante do país e que, sobre todo, tivo a intelixencia de ver nese momento que os galegos e galegas necesitaban unha alternativa que se debera única e exclusivamente a eles, que non fora dependente de Madrid e que pulsou a necesidade do nacionalismo. E se temos 40 anos é porque a existencia do nacionalismo non é un capricho, é unha necesidade obxectiva para Galiza e esa intelixencia que se tivo nese momento eu creo que é fundamental para entender a fortaleza que hoxe ten o BNG. Estamos nun momento moi diferente, onde cambiaron moitas cousas, pero hai algo que non mudou e é que o nacionalismo é fundamental para o futuro de Galiza. E se non existira o BNG, teríamos que crealo. É certo que o Bloque sempre tivo unha influencia política maior que o peso electoral que tiña e se Galiza se sigue mantendo como unha nacionalidade histórica, como un feito diferencial, eso explícase claramente porque existiu o BNG. Senón o que veríamos aquí é unha política absolutamente homologada a que se fai noutras partes do Estado. E isto en sí mismo é un valor e unha aportación moi importante. Pero, claro, totalmente insuficiente, porque o que nós o que aspiramos é a transformar o país. Temos que construir sempre desde a humildade, desde o respeto á cidadanía do noso país e o que representa Galiza, con esa vocación de que non somos a forza política que máis se parece ao país, porque os galegos e galegas teñen un nivel de identidade moi forte, non? Teñen, ainda que non se manifeste a veces políticamente, non? Unha conciencia de seu, non? De ser un pobo diferente moi elevada, e eu creo que nós o que temos é que alimentar máis a confianza nas propias posibilidades no país, no que somos capaces de facer. E eu creo que hoxe, ademais, isto se entende moito mellor que noutras épocas e noutros momentos, e que cada vez hai máis galegos e galegas que se dan conta de que temos que mirar máis o que podemos facer desde as nosas propias forzas, porque non vai vir a solución, nin o remedio, nin a esperanza de fora. Sempre houve, eu creo que liderazgos internos dentro da organización moi fortes, non? Protagonizados por mulleres, e houve, ademais, unha corrente feminista, non? Que conseguiu que o Bloque, en uns tempos nos que o feminismo non estaba de moda, xa se definira como unha organización feminista e onde, ademais, se fixera unha práctica interna e externa onde a defensa da igualdade das mulleres foi un piar fundamental.
Temos unha organización excepcional, forte, unida, cohesionada, que está en disposición de disputar a hexemonía política ao Partido Popular coa convicción de que poñer o país e as súas institucións ao servizo dos galegos e das galegas é neste momento revolucionario. E temos, creo que, a oportunidade de conseguilo, e isto non sería posible sin o traballo que fixeron moitas xeracións antes que nós e, sobre todo, sin esa visión e esa aposta clara, porque Galiza necesita organizacións propias non dependentes de Madrid e que temos que empezar a pensar e a construir desde a confianza nos galegos e nas galegas. O nacionalismo naceu con vontade de hexemonía social. Eu creo que hoxe estamos nun momento no que temos ao alcance, por o menos, dar un paso desde o punto de vista institucional e disputar a hexemonía política ao PP e, por primeira vez, acceder a unha presidencia do país que se poña ao servizo dos galegos e das galegas. Eu penso que, ainda que esa non sexa o obxectivo final co que nace o nacionalismo, evidente que é unha meta importante na que todos e todas imos estar á altura. Temos que agradecer o esforzo colectivo que se fixo, pero, sobre todo, a ilusión, a creación dun corpus teórico. Eu creo que a convicción de que Galiza é un país viable, que somos un país no que o mellor está por vir e que ese futuro de esperanza vai construirse da man do BNG. Hai 40 anos houve homes e mulleres con decisión, con confianza en Galiza, que viñeron aquí a este espacio a decir que Galiza necesitaba un proxecto propio e puxéronse a construílo coas súas mans. Desa fortaleza, desa convicción, desa intelixencia colectiva, vimos todas as que estamos hoxe e temos que aprender desa herdanza do pasado. Para min, o máis importante, a confianza no país, nas nosas propias forzas, porque ese vai ser tamén o pulso e o punto no que comiñemos cara adiante con convicción. Hai 40 anos acertaron as persoas que decidiron crear o BNG e que nun momento moi difícil dixeron o camiño é construir unha organización política que a súa única dependencia sexan os galegos e as galegas. 40 anos despois podemos decir que acertaron e seguiremos acertando se seguimos confiando en Galiza e no BNG.